A primavera é unha das mellores épocas para as andainas na natureza. A Ribeira Sacra loce nestas datas as súas cores de verdes aínda vivos e as primeiras explosións florais. Por isto, o Consorcio de Turismo ten preparado para a vindeira fin de semana o seu Festival de Sendeirismo. As actividades propostas inclúen temáticas diversas. Por exemplo, en Carballedo terá lugar unha ruta fotográfica de baixa dificultade, así como a dos esgrafiados e cabezóns que está previsto percorrer tamén o sábado en Taboada e o roteiro sensorial que discorrerá por Chantada. Distintos municipios de Lemos e Quiroga, pero tamén de Ourense, serán escenario de rutas de sendeirismo que inclúen dende a fauna como tema principal, a viticultura ou os sequeiros de castañas. Todas estarán dirixidas por guías especializados e os percorridos de alta dificultade centraránse nos concellos de Pantón, a ruta xeolóxica de Quiroga e a gran travesía da Teixeira. Festas finais e actividades lúdicas para os máis pequenos completan este plan. En Chantada, por exemplo, terá lugar para as nenas e nenos a ruta da música e da auga. Para anotarse ou informarse arredor destas actividades, as persoas interesadas poden facelo a través da web ribeirasacra.org ou no teléfono 638 823 592.